Contacto foi con Estrella, que é un pouquiño a contacto aquí ca o Centro Cultural, e o que se fixo foi facer unha pequena historia a cara a esas mulleres. Pois cada unha fixo pois a súa nai ou unha veciña moi coñecida, algunha historia que fora real aquí en Ponte Vai, como foi a loita da ría. E, digamos, a dedicarlle esas pequenas historias a esa xente para que tiveran ese recoñecemento. Comezaron a escribir a historia, primeiro no programa de Open Office, pasaron as fotos, escaneáronas, gravamos a voz, e, bueno, por último, aproveitamos que aquí teñen un grupo de baile, pois aproveitamos a música que teñen eles, o grupo Xandei Terolas, Xandei, sí, Xandei Terolas creo que é, e aproveitamos a súa música para poñerlle ao proxecto. Bienvenido. Así bien, coas orellas ela. Así, cara alí. Cara alí. Sí, cara alí. Así. Bueno, ben, ben centrado aí. Eu teño aquí unha foto Vale. que había que mirar como Xa está. Baixa a tapa. Dalle ao botón de escanear, aí, ese. Dalle. E agora se escanea. Ahora está. Está, ¿no? Sí. Aí a foto. E ahora leva o ratón e pincha aquí en aceptar. Ahora, clic. Así que primero sale mi nena. Vale, aí está, xa está. Porque se miraba. Vou dar aquí a inicio. Esa é a que vas levar, esa música. Se facía a man. Se collera ervas, sachar o millo, ir ao monte co carro a buscar o toxo, os pendóns do millo. Metiámolas nun saco e a vender a Vigo. Había tanto traballo que os camións que as levaban os mariscos para Alfajeme e outras fábricas. Onde foi isto? A lancha de A area. lancha de area, porque estas casi, todas, son todas. Están todas. A ver, as mulleres están algo. Vale. Ahora vamos a meter Esa é esta, non? Que é a do Pozo Negro. A do Pozo Negro. Non vai che empezar a música ali ao final. Vale. E ahora mismo pinchas e arrastras encima da música. Esta, sí, que se parece. As levas pa aquí. Pínchaselo, no, sí. Xa. Abaixo, abaixo, abaixo. Tens que pinchar xusto encima da barra. Non se pareza A flechiña. Sí. A flechiña esa azul. Abaixo, abaixo, abaixo. Esta moi baixo. Aí a túa voz. Sí. Todos miramos que está un poquinho para arriba. Está A voz parada. De qué? Das hostias. Sí, que parar. Mira, Casimira veu para aquí de moi noviña, tiña, non sei se 15 ou 16 anos, para a casa de uns señores que antes eran os señoritos, como ela lle chamaba, de criada. E traballaba as fincas, traballaba todo o campo ela. A miña historia é de cando aquí levábannos as lanchas de area, levaban a area para Vigo. Pois Peneda é unha muller que ten agora 96 anos, estuvo aquí contando a súa vida, que a verdad é como a de todas as mulleres que teñen a edad dela e que pasaron por moitas calamidades. Pois a historia de miña nai, que agora ten 88 anos, pero cando era nova, meu pai emigrou. E quedou miña nai cun neno de 5 anos e embarazada de min. Moi ben, fenómeno, precioso. Isto xa había de haber tempo que se había feito, que se debeu de haber feito. Moi interesante, debían de facer máis, e máximo para a xente do rural, como somos nós. Pois o obradoiro paréceme moi bo, moi bo. Pois moi ben, moi interesante para as nosas aldeas que estamos un pouco retiradas, que conoceran as historias dos nosos vellos. Moi motivada, sobre todo por o tema que comentei antes, de dedicarlle esas historias a esa xente coñecida, con ganas de aprender. Eso sí, sí lles pareceu curto, é normal que foron poucas horas, pero bueno, foi como un gancho para que, digamos, meterse un pouquiño nas novas tecnoloxías, dominar un pouquiño pois o ordenador.